todos y a todas. Entonces damos inicio a esta sesión ordinaria de pleno baixo o seguinte orden do día. Punto 1. Aprobación se procede da ata da sesión anterior. Sí. Sí. E punto 2. Acordo se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladoras do IBI, ICIO e tasa polo expediente de licencias urbanísticas. Bueno, este era un tema que quedou parte del xa pendiente e agora, como hai tamén esta nova proposta da Xunta de adherirse como concellos emprendedores e que se podría reducir tamén parte dos impuestos a empresas novas que se ubiquen no concello, pois xa facemos a proposta conxunta. Entonces se trataría de modificar tres ordenanzas fiscais: a ordenanza fiscal número 12, reguladora do imposto de bens inmóviles IBI de Val de Dubra, a ordenanza fiscal número 15, que sobre os impostos de construcción e instalacións de obras, o que se chama o ICIO, e a modificación da ordenanza fiscal número 23, que regula as tasas que se pagan por a licencia para solicitar a tramitación das licencias. Vamos ir unha por unha, para levar un pouco de orden. Entonces, vamos a falar primeiro da modificación da ordenanza fiscal, cal é a proposta, e aquí xa sabedes que legalmente se establecen varias posibilidades para disminuir ou bonificar o IBI, que é o imposto de bens inmóveis. E aí, pois, hai un novo suposto que regularía bonificacións por desenvolvemento de actividades económicas de fomento de emprego, novas propostas que incluirían bonificacións en caso de familias numerosas, novas propostas referidas a bonificacións de actividades agrarias e gandeiras e forestais, e novas propostas en bonificacións por instalacións de sistemas de enerxías renovables. Isto xa sabedes que esta parte xa veo a pleno, quedará sobre a mesa. Todos tendes a redacción da ordenanza e tendes marcado en negrilla o que realmente se propón para modificar. O que non está en negrilla é exactamente o mesmo texto que está na ordenanza, por tanto xa non procede, como non vai a modificarse, pois pasamos a proposta concreta de modificación e no artigo 14 da regulación do IBI modificaríamos ese punto 3 que pon aí que gozarían de bonificación de ata un 95% da cota íntegra do imposto a favor dos inmobles urbanos nos que se desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interés e utilidade municipal por percorrer circunstancias de fomento de emprego, regulada no artigo 74.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto respondido da Lei Reguladora de Facendas Locais. A gradación da porcentaxe de bonificación a aplicar será a seguinte, lógicamente, e aí imos aos supostos máximos que permite a lei, e poñemos de ata un 95% no caso de creación de máis de 20 postos de traballo, ata un 75% cando a creación de postos de traballo este entre 11 a 20 postos de traballo, e 50% no caso de que a creación de postos de traballo este en torno a 10 postos de traballos. E esta bonificación será aplicada únicamente a aqueles inmobles nos que se teña lugar a implantación dunha nova actividade económica ou empresarial, así como aquelas outras nas que se amplíen as instalacións sempre e cando
se implique a creación de novo emprego. Corresponderá ao Pleno da Corporación declarar de especial interese ou utilidade municipal previa solicitude da persoa interesada, debendo contar co voto favorable da maioría simple dos seus membros. Este é o primeiro suposto que se modifica. No que se refere ás familias numerosas, queda recollido que para as familias numerosas nas que os membros maiores de idade se encontren en situación de emprego e non perciban prestación contributiva nin subsidio por desemprego nin outras rendas do SEPE, a bonificación será do 90% da cota íntegra do imposto. O que se modifica, despois sigue regulado como estaba, pois en función dos ingresos, un gradiente en función de cada ingreso, tal como estaba. Seguimos e no punto 6 recollemos que gozarán dunha bonificación do 95% da cota íntegra do imposto aqueles inmobles nos que se estean situados únicamente construcción nas que se devolvan total ou exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestales pertenecentes ao sector primario que sexan declaradas de especial interés ou utilidade municipal coas correspondentes circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou o fomento de emprego que justifiquen tal declaración. No suposto de que un mesmo inmoble existan, ademais da construcción indicadas no parágrafo anterior, outras construccións destinadas a uso distinto de actividades agrarias, gandeiras ou forestais, aplicarase unha bonificación do 30% da cota íntegra do imposto. No suposto que nun mesmo inmoble se desenvolva unha actividade económica distinta á agraria, gandeira ou forestal, non se poderá conceder ningunha bonificación. E despois figuran aí as condicións que hai que cumplir para poder optar a esas bonificacións. No punto 9, perdón, no punto 8, para ser beneficiario de bonificacións previstas nos números anteriores, o contribuinte non deberá ter débedas, lóxicamente, co Concello de Valdedubra en relación con tributos e outros ingresos de dereito público do Concello. No punto 9, aparece que as solicitudes de bonificación previo informe técnico serán resoltas pola Xunta do Goberno Local ou, neste caso, pola Alcaldía, sin prejuízo da competencia atribuída ao Pleno para declaración de especial interese ou utilidade municipal que se require respecto dos supostos indicados. Isto é no que se refere á norma reguladora do IBI. Pasamos ao segundo suposto, que sería a modificación da ordenanza fiscal número 15, reguladora do imposto sobre construccións e instalacións de obras, o ICIO, e que aquí se modificaría a normativa actual no artigo 9, e tal como se recolle aí, no punto C, establecese unha bonificación de ata o 95% da cota íntegra do imposto para as construccións, instalacións e obras que existen declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concurrir circunstancias de fomento de emprego regulada no artigo 103.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto respondido das Leis Reguladoras das Facendas Locais. A gradación da porcentaxe de bonificación aplicarase do seguinte xeito, parecido ao que acabamos de decir anteriormente con respecto ao IBI. Portanto, quedarían bonificados no ICIO ata o 95% aquelas empresas ou actividades que creen máis de 20 postos de traballo. Cando menos os 35% aquelas que creen entre 11 e 20 postos de traballo. E ata o 50% aquelas que creen ata 10 postos de traballo.
Esta bonificación será de aplicación únicamente en aquelas construcións, instalacións ou obras destinadas á implantación dunha nova actividade económica ou empresarial, así como aquelas outras que consistan nunha ampliación das instalacións sempre e cando implique creación de emprego. Igual que antes, corresponde ao Pleno declarar de especial interés ou actividade municipal previa solicitude, debendo constar o voto favorable da maioría simple dos membros. O emprego comprometido deberá manterse cando menos un período de 3 anos dende o inicio da actividade polo suxeito pasivo. Tal circunstancia deberá ser acreditada por este ente ante os servicios tributarios do Concello durante ou dentro dos 15 días seguintes ao remato de cada trimestre. O non cumprimento deste requisito, lógicamente, dará lugar ao inicio de correspondiente expediente de reintegro. Seguimos, e no punto C, ponemos aí que o acordo da Xunta Local ou do Goberno, ou no seu caso, neste caso, da Alcaldía, do que non hai Xunta Local de Goberno, sin presuizo, lógicamente, de que lle corresponde ao Pleno declarar de especial interés ou utilidade municipal que se require para os supostos indicados. Isto no que se refere á ordenancia do vicio. E, por último, no punto terceiro, aparece a modificación en relación á taxa de expediente de licencia urbanística. E, pois, quedarían exentos de taxa, ademais dos casos que se estaban recollidos na lei, os autónomos e empresas que soliciten licencia de obra ou verificación a posteriori de comunicación previa cando teñan proxecto levar a cabo a implantación no termo municipal dunha nova empresa, así como a ampliación ou establecemento empresarial xa existente, sempre que conleve a creación de novos postos de traballos e cando o seu código CNE corresponde a algunhas actividades económicas nas incluídas no eido da industria 4.0 ou de RIS 3. Isto, lógicamente, non fai máis que recoller a normativa que se establece, as posibles bonificacións que contempla a lei e, pois, elevámolas ao caso máximo que permite a lei. Portanto, creo que recollemos un aspecto que evidentemente deixamos de recaudar algo, pero que por outra parte pois, pode favorecer a implantación de nova empresa, o mantenimento da actividade agraria e indirectamente pois, pode seguir contribuindo ou incluso aumentar os ingresos, pese a que en principio parece que pode ser perder de recaudar. Están facendo moitos concellos igual que nós. Por outra parte, no caso dos concellos emprendedores, agora mesmo están pedindo para moitas subvencións, e, por tanto, nos parece un requisito imprescindible, pues, por mocións que chegaron a moitos plenos por outros grupos políticos tamén. E pasamos a palabra ao portavoz do Partido Popular. Ben, a nos sorprendenos de que se foi algo que quedou sobre a mesa, non se nos chamara para dar conta desto e ao mesmo tempo podemos debatir e logo traer un emprego. Iso en canto ao primeiro punto. Por suposto que nós pedimos xa a máxima bonificación permitida por a lei. Creo que se subiu quedou a carpeta, pero creo que do 90 ao 95, para actividades agrarias, que foi solicitada por nós. Evidentemente, o que pedir a máxima bonificación en todo, o máis non se pode, o que non este permitido por lei, lógicamente non se vai poder permitir. Pero, bueno, como xa dixemos na anterior ocasión, dado que hai, digamos, unha persona no pleno que é técnico na materia, que é Manuel Cándido, pois eu creo que
debería de falar en primeiro término e a ver o que opina de todo isto, como xa fixemos no anterior. Falará no teu turno, ahora te paso. Ten a intervención, Sí, bueno, a palabra Terra Galega. sobre dúas cousas. A primeira, que naquele pleno que se leva desto apoiamos o que decía o PP de aumentar a 95. A primeira, queríamos facer unha pregunta. Se no tema das explotacións se sabe a cantas explotacións vai poder beneficiar. Responde ao pleno decidir en cada caso se lle pertenece ou non, por tanto, dificilmente podemos ter información. O pleno será que diga, en función das solicitudes que se pagan, o pleno dirá as que ten dereito ou as que non ten dereito. Por tanto, non temos evidentemente datos, mentres que non se aprobe e non haxe as solicitudes. Podo facer unha pregunta? A ver, eu estou lendo aquí no suposto que non mesmo inmoble existan, ademais das construcións indicadas, as agrícolas, outras construcións destinadas a un uso distinto das actividades agrarias, gandeiras ou forestais, aplicarase unha bonificación do 30% da cota íntegra do imposto. Isto quere decir que se na mesma finca onde está a nave agrícola hai unha casa, a nave e a casa van levar o 30% e non o 95%? A nova actividade diferente agrícola leva o 30%. Pero no suposto que sea a casa o 30% e a... Non creo que se refira aí a casa porque son actividades económicas. Entonces é outro tipo de actividade. Se nun caso que houbera arriba nun local unhas oficinas de outro tipo, todo o demás, pero en principio refírese á actividade agrícola, por tanto, non estamos falando de IBE de vivienda. Pero é que pon, no suposto que nun mesmo inmoble existan... Existe. Dúas actividades, unha empresa que é agraria e arriba unha oficina de outro tipo. Eso é o que teño entendido. Vale? Ten a palabra. Vamos a ver, aquí temos o tema das empresas. Isto está enfocado á implantación de novas empresas. Novas empresas. E 3 anos. A bonificación é a cantos anos? 3 anos. A 3 anos. A máxima. Entonces, as empresas que están agora implantadas é un gran comparativo tamén, non? Vale, non permite ver para novas. Non é reparativo. A ver, isto sabemos todos que ven un pouco motivado polo tema de Portugal. O sea, hai un problema que outro país que está competindo con nós en bonificacións e implantacións de empresas, entonces están marchando empresas para lá, entonces o que se intenta é que as novas non marchen. Eso é a filosofía que nos explicaron a nós sobre este punto. Non sei se isto é a solución, pero non se contempla, nós non facemos a lei, nós aplicamos o que nos permite a lei, pero as empresas que están instaladas non ten bonificación, serían as novas durante 3 anos. Despois, respecto á actividade agraria, vamos a ver, hai que diferenciar o que é o uso. Por exemplo, unha explotación pode ter unha nave ao lado como almacén, esa se entraría como actividade agraria. A vivienda é o que usa. Sí. Vivienda. Despois, como vamos a definir cales son as explotacións de especial interés, porque como ten que haber algo que non lo defina. Eso é unha competencia que lle atribuyen ao pleno e o pleno terá que decidir, tal como está na lei, é unha competencia despois. Poderá haber normativa municipal se a queremos facer ou que sea para a aplicación de criterios, pero non está regulado, é unha competencia que lle atribuyen, que lle asignan ao pleno e tendremos que definirlo, pero non hai nada regulado nese aspecto, non. E tampouco é normal que non haxa, porque evidentemente o beneficio social depende de cada zona. Lóxicamente, non é o mesmo unha granxa que aposte nunha aldea que está absolutamente despoblada e que está a 50 km ou 20 km nunha entrada nunha carretera e todo o demais. O beneficio social de manter esa actividade productiva e todo o demais é moito maior, mentre que outra
Pero iso vas a encontrar outro problema, que vamos a ver, non van a coincidir os titulares da explotación os titulares moitas veces vindo do lugar, do emplazamento, o sea, aí vai haber moitos problemas. Pero aí é a actividade, o que teña a actividade. Xa, pero se o IBI pagas unha persona distinta, o propietario distinto ao titular da explotación, como ten? Porque non é o que ten a actividade. Eso vai ser outro. Lógicamente é sobre o IBI. Sí, pero o IBI é o do titular. Sí. É mellor o que a actividade é outra persona. Entendo o que dice, pero se ese inmoble está a actividade económica e a actividade contempla o beneficio social e económico, pois ten dereito a él. Despois xa entre eles que negocien como que paga ou que tal, pero basicamente aí é sobre o impuesto do ben, e o ben ten un propietario. O ben é un propietario, eles se negociarán entre que non teña alquilado, máis que no... Pero eso... Xa, o impuesto é sobre o ben. Por tanto, ten que ser sobre a persona que ten ese ben, non? Seguramente, a ver, a práctica dirá, ao mellor tampouco é... Eu creo que moitas cousas desas van quedar en papel, porque é o que vos dices, é difícil definir, pero o que non podemos, lógicamente, é privar as persoas que poidan ter ese beneficio, apostando, sobre todo, porque son para nós, neste caso, o agrícola sigue tendo un peso importante económicamente e tamén a necesidade de que veña algunha empresa nova e grande, pero creo que deixamos un paso aberto para se realmente apostamos por abrir o chan industrial, deixarse a un camiño enfocado e ir organizando un pouco a normativa en función do que queremos que sea o Concello, que ten que ser unha mistura entre o rural, que sigue tendo moito peso, e eu creo que hai que apostar tamén por un sector empresarial, industrial, que nos permita complementar. Eu creo que en eso coincidimos na filosofía para avanzar. Si este Concello ten futuro, ten que ser por esas dúas líneas. Outras actividades non as temos. Entonces, hai que ir orientando. Aparece esta posibilidade motivada polo que acabamos de decir, pois a nós parece-nos interesante traela, políticamente, lógicamente, se a Xunta apoia e todo o demás, entendemos que outros partidos políticos a veces un pensa o que distí, o sea, bueno, pois ao mellor unha empresa que ten grandes recursos, pois parece que non se debía facer desconto no... Pero claro, se marcha do país ou vai para outro lado, pois tamén perde recursos, por tanto, eu creo que non se está dando a mellor tanto beneficio a unha empresa, senón que indirectamente sigues apostando porque se xerere aquí riqueza e que indirectamente se paguen IBI, se paguen inicios e se paguen tasas de licencias. Bueno, eu espero que sea así. Por tanto, sometemos a votación e o pleno ten a palabra. O sea, unha explotación de nova creación estaría sempre de impostos. 3 anos, sí. Non para ni inicio ni nada. Sí. Bueno, tal como está recollido aquí, despois os técnicos, o texto está aquí, vale? Ese é o que estamos aprobando. Que quede claro. Non, está mirando o texto. Non, a ver, que non teña, a ver, serán aquelas que o soliciten e o pleno acorde que non teñan. A ver, non ten nada que ver o que estamos dicindo. Serán aquelas que o soliciten e que o pleno acorde que cumplan esas condicións de tal. Pero unha ampliación non é. Que? Ampliacións se amplían sempre que contemplen aumento de personal. Está... Vale? Entonces, pero ten que ser o pleno que lo declare. Non é unha... E non é o goberno, é o pleno. Votación? Non, lógicamente, se aplicou en todo a máxima bonificación, non? Que permite a lei, dado o planteamiento que fai a Xunta e a FEGAN, vamos a estar de acordo. O que dixo Cándido antes o tema do uso, que o habíamos dito no anterior pleno, que habíamos preguntado
se o uso a actividade, por eso votáramos en contra. Nós, claro, gostaríamos que chegara ao tema non só da actividade do uso, pero sabemos, bueno, a lei non permite, mala suerte, neste caso, gostaríamos que o contemplara, pero, bueno, mirando eso, miramos todo, onde non vamos a probar. Sí, a favor. A favor. Nos tamén a favor, por tanto, unanimidade en este punto. E agora, antes de pasar ao seguinte punto do día, por un olvido meu, neste caso, non presentamos a proposta de adhesión pois a FEGAN e a Xunta para poder aplicar este acordo. Por tanto, se vos parece, votamos a urxencia para que vaya conxuntamente e o podamos tramitar un. Por tanto, lógicamente pedimos solicitar a adhesión ao protocolo e comprometémonos a cumprir os acordos que exixen e autorizamos a trasladar a FEGAN o acordo. Por tanto, votamos primeiro a urxencia, se queredes. A favor. E aprobación. Sí. Bueno, entonces queda aprobado por unanimidade o acordo de adhesión de iniciativa de concellos Boín, Bosines, Galicia ou concellos emprendedores. DUI, eso pos inglés. Vale. Pero é unha broma, eu creo que non debía estar en inglés, pero bueno, se aquí o puxeron, pois queda así. E pasamos á segunda parte da orden do día, que sería o control e fiscalización da Goberno. Entonces pasamos a dar conta das resolucións da alcaldía realizadas desde o último pleno. Todos vos tendes aí os decretos e as resolucións da alcaldía realizadas durante este 2 meses de pleno ordinario a pleno ordinario, e damos conta para que teñades información e cualquier persona que queira información sobre os acordos, lógicamente, ten dereito a tela. Pasamos ao seguinte punto, que serían mocións, e neste caso ten o grupo do Goberno presentou unha sobre transporte metropolitano e ten a palabra portavoz Celsa. Moción para instar ao Goberno galego para que impulse unha mesa de diálogo para o transporte público. O Grupo Municipal de Anova Valdodubra presentou pleno para a súa aprobación a seguinte moción. Hai unha exposición de motivos e tedes todos este documento, verdad? Entón, resumo un pouco de que vai, non? Porque é moito texto, sí. Entón, a exposición de motivos, basicamente, é que hai que articular territorialmente o país, debe estar vertebrado e interconexionado cas áreas metropolitanas, incluso fala das comarcas e eso, non? E dá resposta ás demandas que ten a xente de mobilidade neste momento e posiblemente no futuro a xente necesita, pois eso, o rollo do transporte que levamos tanto tempo queixándonos todos, non? Resulta, pois, fundamental trascender a dimensión espacial do termo transporte e introducir a dimensión social no sentido de que está centrada na capacidade das persoas para exercer o desplazamento e a accesibilidade. O límite temporal fixado pola lei, que a lei 10/2016 de medidas urxentes para a actualización do transporte, obriga a aprobación deste plan de transporte en 22 meses, o sea que é necesario poñerse a traballar xa dunha vez nesto, non? Temos a oportunidade e a responsabilidade de acometer coa máxima premura os traballos que sexan necesarios e a máxima participación e diálogo social para que isto se cumpla. A sentenza de marzo de 2016 do Tribunal Supremo, que anulou 129 concesións de transporte público por estrada prorrogadas pola Xunta apelando a criterios contrarios á lei, dan boa conta do desleixo, o sea, a despreocupación e a responsabilidade co que foi tratado un sector estratégico para o noso país. Un sector no que o Partido Popular leva décadas favorecendo a creación dun mercado de transporte en beneficio das grandes compañías, poñendo por riba dos dereitos das persoas criterios mercantís e de reducción de custos.
É unha obriga para o futuro do noso país mudar o rumbo. Galiza non entrará no século XXI ata non ter unha rede de transporte público de calidade. Entón, os obxectivos fundamentais: garantir o dereito á mobilidade, garantir o transporte público de calidade, mellora medioambiental e, sobre todo, eu teño aquí un asterisco neste obxectivo, que é apostar polo equilibrio territorial e pola proximidade. A rede de transporte público debe ser vector de equilibrio entre os diversos territorios. Aquí vémolo perfectamente con ir a Santiago e esas cousas que non temos moi boa comunicación pública, de transporte público, temos que... Debe requerir especial atención ao fomento do transporte de proximidade. Impulsar o dinamismo económico, porque iso tamén favorece que a xente, se ten un bo transporte, está claro que se quedaría aquí máis xente a vivir ou así, integrar a todos os colectivos, e dado que un novo modelo de mobilidade que vertebre un novo modelo de país só responderá ás necesidades reais da poboación se é froito do diálogo social dentro dun marco de colaboración activa. Por iso se propón unha mesa para o diálogo, para dialogar sobre isto, porque faltan 22 meses, non? Por isto, o Grupo Municipal de Nova Val do Dubra considera imprescindible constituir unha mesa para o diálogo de transporte público con representantes da Xunta, sindicatos, empresas do sector, concellos e deputacións, direccións de colexios e AMPAs, ademais de asociacións da sociedade civil que sumen representatividade, coñecementos e capacidade propositiva que propoñan, lóxicamente, porque é o día a día de toda esta xente, non? Entón, propón un acordo para o debate e a aprobación en pleno. O Concello de Val do Dubra insta o Goberno galego a impulsar unha mesa para o diálogo do transporte público ca fin de dotarnos dun plan de transporte en base aos seguintes obxectivos: número de frecuencias e rutas, e ao resumo, artellar un país coa lógica metropolitana e comarcal, impulsar, redes de ferrocarril, isto non nos atañe a nós, pero sí a Galicia, e diseñar unha rede de transporte con haxa áreas de conexión con hospitais, con universidades, etc., polígonos industriais, fomento de outras formas de mobilidade sostible, por exemplo, a nivel ciclismo e esas cousas, tamén entrarían dentro desta mesa para o diálogo, garantir a mobilidade en espazos rurais e zonas de baixa densidade, claro, onde hai poboación non se pode estar, e así é o peixe que se morde a cola, non? Ao final a xente non vive porque tampouco ten os servicios. Transporte a demanda, o transporte escolar compartido, que sabedes que non en todos os sitios se comparte, non permiten en todos os lados, e logo tamén sincronizar a oferta de transporte con incrementos de demanda estacionais relacionados co turismo, adaptar o transporte público aos incrementos de demanda relacionados cos calendarios escolares e universitarios e incluir a perspectiva de xénero no diseño das redes de transporte público. Resumidamente, ben sempre. Bueno, nós non estamos de acordo como non podía ser menos que a relación política e co planteamiento político, pero sí estamos de acordo con os objetivos que realmente ten importancia para iso. Non fallemos desde logo ese tipo de relación. Creemos que é moi bonito. Pero bueno, os objetivos están. Sí. Ben, pois apróbase a moción por unanimidade e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que sería rogos e preguntas. En esta ocasión non hai rogos, pero si temos preguntas. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular para formular as Primeiro, se sigue levando a empresa que deu de quiebra o Peixón. A empresa non deu quebra, o que pasa que comprou noutra empresa e deixaron a actividade de planificación. Entonces comuniquei aos portavoces da situación fai xa casi medio ano, pouco menos,
Despois de un acordo entre a empresa e os empresarios, os traballadores que estaban no servicio de planificación, pois por fin fai cuestión de un mes recibimos unha comunicación por parte da empresa de que permitían a cesión e a partir de aí pois empezaron os informes xurídicos para ver se se pode facer esa cesión e nese camiño estamos. Evidentemente preferimos a cesión a meternos en unha nova contratación ou un recurso contra a empresa por incumprimento do contrato que atrasaría moito máis a elaboración do PXón e esperamos darle solución a esta cesión en pouco tempo. Además, xa temos comentado máis sobre este asunto. Creo que este goberno está implicado no PXón e outros non estuveron. En que situación está? Bueno, xa... A situación está nese momento, están as alegacións resoltas, posiblemente haxa que facer unha modificación informática xa por un programa novo de máis calidade que permite máis aplicacións, pero bueno, está pendente desa cesión de contrato. E outra é a depuradora de Portugal, que non está... Bueno, pues hasta este momento estamos levando con recursos propios, con personal do Concello, e esperamos pois facer unha contratación cando teñamos xente e recursos para poder facer isto. Para o momento estamos levando con medios propios. Entón, o coste de dicha depuradora que pasara desde aquela de que o coste elevado, de momento, non se sabe nada. Non se aceptou, de momento, pediron outras ofertas e estamos pendientes de que haxa personal en Secretaría para poder informar e facer un contrato, se se pode facer. Ben, empezou o trator municipal da Limpia. Bueno, pues o sector municipal esperemos que esté traballando a partir de abril. Tamén estamos esperando que a Xunta nos aporte outro trator e esperamos tamén que por esta nova convocatoria da Xunta de Aprol Rural pois poidamos contar tamén con un chofer para trator durante 8, dependendo da cantidad que demos, meses que demos. Pero esperemos que este a principios de abril. Hasta agora eu creo que non fai nada limpiando, ahora sí que a partir de abril sí que é necesario que esté limpiando e esperemos que esté limpiando nese momento. Ben, a siguiente é se ten conseguido os permisos para a carretera de Xermán. A carretera de Xermán está aprobada aquí en pleno no post-18, están tramitados todos os permisos e, bueno, pues consta, creo que falta chegar o informe de Augas de Galicia, está tramitado, non creo que haxe ningún problema en ter os permisos. Están firmados por os vecinos. Os vecinos? Sí, están firmados os permisos. Os vecinos non teñen os permisos que dan aquí. Non vai haber ningún tipo de ampliación de carretera ni nada. Os vecinos, pues, lógicamente, non van ter ningún permiso que firmar en esta carretera. Entendemos que sí, pero bueno. Como entendemos que sí? Que creemos que sí, pero bueno, por suscribir esa habrá que non... Se non hai ninguna ampliación, viste no proxecto, non hai ninguna ampliación, non hai invasión de terrenos, non... Veremos que máis que sí. Bueno, os problemas que haxa, pois intentaremos solucionalos. Eu non digo que non vai haber problemas. Eu creo que a xente de Xermán vai quedar moi contenta co proxecto e non vai poñer problemas. Ben, a siguiente é que se adjudicou os traballos de arquitectura municipal. Bueno, vos sabedes, hai xente que está na mesa de contratación. Esta contratación se alargou en exceso debido a que no medio houve, pois xa sabedes todos que a persona que está neste momento na plaza de arquitecta fixo un recurso social porque entende que despois da continuación dos contratos que leva feito con nós ten dereito a esa plaza e
fixemos consultas, todo o demás, entonces se estudiou ben todo o proceso para non dañar ao Concello. Estamos mirando, porque pode haber, parece ser, algún defecto tamén na tramitación do proceso selectivo. Desde logo, se hai, vamos a paralizalo, e se non intentaremos que se perjudique o Concello o menos posible, porque pode ser que, se o social lle dé a razón a técnica que está neste momento no Concello e nós contratamos outra empresa, pois teñamos que pagar dúas empresas. E a nosa función, lóxicamente, é intentar evitar, dentro da legalidade, pois que se dé esa duplicidade e ese doble gasto ao Concello. Esperemos tamén darle unha solución pronto a ese aspecto. Xa está fixado o xuízo, pero a medida que vai o tema da justicia aquí, pois pode tardar. Se nos retrasan outra vez, está para o ano que ven posto en febreiro. Se non lo volvemos a retrasar todo o demás, pois sería un gasto para o Concello sacar a plaza ahora mesmo a mellor grande. Se o admiten no social, se non admiten, pois xa creo que é fácil entender eso. Pero non está admitido. Sí, está admitido, pero bueno, porque lle den a razón. Que lle den a razón, está admitido. Ben, obras da calle Alcai, sigue o seu curso normal? Entendo a travesía, non? Sí. A travesía de Benvibre, aquí se acordou elevar a Diputación unhas alegacións para que se admitieran as máximas plazas posibles de aparcamiento. Se presentaron, a modificación, houve alegacións, como todos sabedes, por veciños e todo demás, e eu creo que aí se lle dou unha oportunidade tremenda á Diputación para atrasar o proceso, e creo que políticamente a Diputación está atrasando e quere ter garantías de que é un proxecto deseado e beneficioso para Benvibre. Eu non teño ninguna dúda de que sea beneficioso para Benvibre. Levo peleando en ese aspecto cos técnicos e políticos da Diputación varias e repetidas veces, e a última palabra do señor presidente é que quere unha reunión neste Concello coas persoas que presentaron alegacións e cos grupos políticos. Non está disposto a meter medio millón de euros en balde de obra se eso crea un conflito político para a Diputación. Entonces, en breve, supoño que en 15 días teremos aquí unha reunión con él, según se comprometiu, e se dá para diante ao proxecto que nos modificamos. Estamos a falar agora mesmo, algún grupo político xa viu as modificacións, vos podedes ver tamén en canto virades. Se intentou coller todas as plazas posibles e estamos falando de que se perderían na travesía entre 12 e 15 plazas como máximo. Eu creo que os beneficios de humanizar esta travesía comparado con 12 plazas de aparcamiento que se poden conseguir a menos de 3 minutos en Benvibre sin ningún problema, sería o peor fracaso político desta corporación se esa obra se paraliza. Que desde logo que en apoye queda inhabilitado para ser candidato á alcaldía. Que gestiones que fixo o Concello para conseguir pediatra diario? Eu creo que esta resposta ten o Partido Popular moito mellor que nós, non? Sanidade neste país ten as competencias a Xunta de Galicia. Eu tuve un contacto ca xerente, con Eloína, a doutora Eloína, expuxen a problemática e tal. Se sorprendiu moito de que lle leváramos esta queixa. Di que desde fai 2 anos, debido ás políticas que segue de recortes e falta de pediatras, se acordou que Benvibre e Vite comparten un pediatra, que o número de cartillas así o acredita,
e que está vindo, pois, desde fai 2 anos, un pediatra media mañán aquí e outra media mañán en Vite. E que parece que hai un conflito, como había sempre, no período de vacacións, porque non hai pediatras para sustituir e que, bueno, que non é absolutamente... está disposta a fazer aquí unha visita, de hecho que iba a vir, pero, bueno, que é cuestión de personal que non hai nada novo e que estamos na situación en que estamos. Eso é o que se nos comunica. Muchas gracias. Ten a palabra a Tara Galega para fazer as preguntas. Dende Terra Galega non... Sí, sí, sí. Dende Terra Galega non tiñamos previsto traer ningún robo e ninguna pregunta a este pleno, xa que vostede non lle fai caso a ningún dos nosos robos. E a todas as nosas preguntas non fai máis que contestar que todo está perfecto, acusándonos de facer demagogia. Pero visto que está a decirles aos representantes das asociacións, clubs, deportivos e AMPAs que depende da oposición que se paguen as subvencións nominativas, ademais de decirles que as subvencións nominativas do ano 2016 e as do 2017 van incluídas nos presupostos de 2018, vostede creo que nos está a tomar por tontos as dúas partes. A unha porque lle parece que imos ceder a unha chantaxe e a outra tomándolle pelo porque convocan as subvencións. Falles pasar traballos ás entidades para solicitalas, incluso gastar dinheiro para tramitalas e basear as súas contas nesas accedes. E vai o goberno municipal e non só falla no ano 2016, senón que no ano 2017, con este outro fallo. E se os beneficiarios destas axudas prexudicadas outra vez. E como estamos fartos desta situación, a calde de Terra Galega lle demos unha solución legal para proceder ao seu pago, queremos facerle as seguintes preguntas, para que non sega a confundir aos solicitantes. As subvencións nominativas non son prorrogables. Por que desvía a culpa aos grupos da oposición? Porque o goberno non levou adiante a medida legal presentada por este grupo político? Porque non lle conta a verdade aos beneficiarios de ditas axudas e deixa de escudarse na oposición? E cal é o motivo real de non pagar as subvencións? Traio algúns defectos, pero a verdade, digo sempre, non teño ningún interés en mentir a ninguén, menos en tema de subvencións. E se vostedes teñen solución legal, pois métanse a interventores e a legisladores. Eu, como desde o goberno, respeto e valoro o traballo legal dos responsables no Concello, eu pedín que se tramitara, que se buscara unha solución e, desde logo, desde a intervención e por parte de varios interventores dixeron que, tal como estaba a tramitación desas subvencións, non se podían pagar. Se alguén ten interés en pagar as subvencións, pode estar seguro vostede que é o goberno, porque somos os que estamos levando as críticas e, evidentemente, entendo as críticas. Para a solución. E, desde logo, se a solución que ustedes aportan legalmente non teño máis que recursos. Eu non teño en ese aspecto ningún. De todos modos, con respecto á argumentación, aquí non estamos ningún chantaxe, unha oposición, cando está un goberno minoría, está sometida á responsabilidade. Cando un goberno ten maioría absoluta, pois, lógicamente, non hai cousas que a oposición non ten que aportar para nada. Lógicamente, non hai chantaxe. O plantexamento que se nos di a nós para poder que as asociacións recuperen esas subvencións é que vayan a orzamentos, dotar a cantidad doble en este ano para poder pagarlas e facer unhas bases de execución do orzamento que permitan, lógicamente, o pago. Eso é o camiño legal que a nós nos dicen que podemos facer e eu, lógicamente, non teño o que facer. Non están ustedes chantaxeados, están comprometidos. E votar si ou non, cando hai partidas que están condicionadas, pois nos implica a mí, non nos implica a vos. Non hai nada, pero non estamos chantaxeando a ninguén, cando se presentan os orzamentos, se poden presentar, serán en beneficio do Concello de Valdura
e unha parte deses orzamentos serán pagar as nominativas de subvencións que eu sei que lle fan falta aos cargos. Pero temos os recursos que temos, tuvemos a suerte ou a mala suerte que tuvemos en cuestión de cambios de intervención e a dificultade de tramitar as cousas. Eu teño que agradecer e agradezco tremendamente a que houbera xente que voluntariamente acumulou durante todo este tempo, e quero agradecelo aquí públicamente porque posiblemente sea o último pleno que nos acompañe Fernanda. Quero agradecer públicamente porque fixo un traballo que nos permitiu poñer o Concello a día nos aspectos de intervención e de traballo, igual que os funcionarios que tuveron en esa área. E teño que dicirlo porque a situación, eu comuniquéibola, a situación a nivel de intervención e de contabilidade foi delicada en un momento deste Concello, sacouse pa diante e sacouse pa diante en unhas condicións que a veces case hai que empuxar físicamente, non é fácil. E vos sabedlo. E eu me gustaría que o que se di nas tabernas a veces de que traballan como burros e que non queremos estar, xa non nos gustaría estar no seu sitio, tamén se reconocera aquí. Eu sei que fora se transmitese e me consta, pero a situación foi esta. Ahora, vamos a ver, pues tenemos que volver a recurrir, se a interventora non se dá de alta, tenemos que volver a recurrir a outro acumulado ou alguna historia, porque non hai personal e a Xunta non dá unha solución de momento para contratar intervención. Pois se non hai recursos, gracias aos que se comprometeron neste traballo, de acordo? Pero non, eu creo que non notamos porcentaxe porque non é porcentaxe, é o que nos dicen para poder pagar as subvencións, e eu non teño poder legal ningún para facer intervención. Só dúas cousas. A primeira, cando diz que nós temos armas para presentar, a razón, e presentamos, pedimos un pleno extraordinario, e pedimos que se pasara a rogo para estudiar o tema. E buscarnos, non había ningún informe negativo sobre eso. Falaba de informe negativo anterior. Se pasa a intervención, di que non hai procedimentos. En segunda parte, mira o que pon na lei. En los supuestos en que se hubiera cerrado el ejercicio presupuestario y se hubiera producido una falta de autorización por parte de la Administración, habrá de tenerse en cuenta que la única causante de la imposibilidad de abonar los créditos autorizados por un presupuesto elaborado y aprobado conforme a las exigencias de la Ley 28/2003 y la Ley 47/2003, después fala prorrogado. Incluso aunque estuviésemos en un supuesto de prórroga presupuestaria, sería la propia Administración que no procedió a dar los pasos necesarios para subsanar los inconvenientes dentro de la anualidad y dar lugar al pago de una subvención autorizada por un presupuesto, circunstancia que determinará que la falta de autorización no podrá justificar el impago de la subvención concedida conforme a las exigencias de la ley. La ley 38/2003 y la ley 47/2003. Está usted cuestionando un traballo non cuestiono, non interpreto o que eu propongo. Que eu non podo cuestionar. Pode falar? Sí, non hai. Nós presentamos eso e usted está nos dicindo que por parte de intervención non foi aceptada, pero a nós non se nos comunicou. Nós non temos un informe de secretaría. Entonces, usted, para justificar o que está dicindo que a secretaria non o aceptou, penso que teñamos que recibir un informe. Penso. Porque senón, nós claro que podemos decir que isto é así, non temos un informe que contrarreste a información. Ustedes falaron con intervención lle explicou os casos, teñen os votos que teñen e teñen que facer a tramitación oportuna. Pero se vos explicou. Entonces, eu creo que aí... Vale? Foi aprobado, sabes, en outros sitios subir conforme, con estes problemas. E pagamos as subvencións. A ver, eu estou dicindo que a intervención e as interpretacións é como a lei, cada un ten as súas. Aquí as interpretacións vos explicaron, e eu creo que non podemos discutir o traballo de intervención. Me parece unha osadía, vamos. Pero outra pregunta, Paquete. No, eu mira, Antonio, entonces, cando presentemos outro supuesto caso destes, nós temos que pedir
O informe de intervención. Intervención non se informa. Si tendes dereito a que se vos dé, evidentemente. Non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Boas noites a todos.